colas, colas, que o parking por hora. Colas, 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 que o parking por hora. Colas, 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 que o parking por hora. Que es un hospital, silencio, callaros, coño, hablar fuera. Eso es un hospital. Venga a gritar. Venga a gritar. Cámbiate para pobreza, hombre, estamos de acuerdo. Ahí sí. Bueno, nos dimos unha tregua ao Conselleiro de Sanidade, dixo que buscaba diálogo, que parece que o diálogo de momento só busca os xefes de servicios, que son os mismos que hasta estas datas estuvieron de alguna maneira justificando o que pasaba no hospital, do lado do xerente, decir, aquí non había problemas, aquí había pequenos problemas en todo caso, que non había grandes problemas, e unha vez que se foi unha gran manifestación en Vigo, se foi unha folga, empezan a decir que sí hai problemas, e empezan a solucionar algún problema, como tamén o tema dos cuidadores, que era un problema importante, pero aquí tenemos muchos problemas, siguen los problemas con seguridades quirúrgicas, siguen los pensiones de espera, siguen los problemas con personal, siguen los problemas en psiquiatría, sigue siendo lo mismo. Entonces, lo que no entendemos en vez de negociar, los órganos representativos los trabajadores y los usuarios, es decir, aquí hay una junta de personal mensual elegida en el mes de mayo, aquí existe una junta principal esencial que representa a profesionales, facultativos, personal de enfermería, personal no sanitario, profesionales, que no se reúnen ya los tenemos órgano de participación hospitalaria, a última reunión que compañeiro é o compañeiro do PP, máis o que ahora é Consello de Sanidade, que teña representación do Concello, os farmacéuticos, os beneficios que hai como 4 ou 5 anos que non se reúnen. Creemos que hai que respetar a democracia, hai que respetar os órganos de participación, os órganos que necesitan os traballadores e pola ciudadanía, no caso dos concellos, e por caso dos veciños, e empezar a falar claramente. É verdad que o noso objetivo é un objetivo que non comparta a Xunta de Galicia, que o podemos entender porque nos queremos revertir este tipo de hospital. Seguimos pensando que é un hospital público, coas camas que estaban diseñadas no primer momento, casi camas, os quirófanos e con servicios que estaban diseñados en ese momento, pero entendemos que además de eso se pode falar para que os enfermos coman las debidas condicións, para que sean atendidos, para que o parking onde prospera os usuarios, para que as colas sean colas en fila ou sean colas esperando aí porque levan a unha serie de acaban de decir que máis de hora e media para que les atendan, o podemos falar estamos en peor exposición porque nos vamos a decir a verdad ao conselleiro da xerente do hospital e non o xefe de servicio que en ese momento parecía que estaban conformes con o que estaba pasando, incluso manifestaban públicamente que estábamos en el hospital de Galicia, de España, incluso a fin de Europa, que estamos a cabeza de Europa, hoy tenemos unha visión algo diferente, pero que é importante que diálogo para solucionar os problemas que podemos solucionar. Parece que xa non todos os xefes de servicio están de acordo, bueno, polo menos xa hubo, a lo que se saiba, non? Tres xefes de servicio que renunciaron a súas responsabilidades, non sei se directamente relacionado cos problemas do hospital, pero si iso é unha pista ou un indicio de que algo se empeza a mover tamén nos mandos intermedios do... Cando falo do xefe de servicio, non se generaliza, falo dos 12 xefes de servicio que están falando cos xerentes, según parece, tamén un cambio, que sou Ana Sánchez, está Belén Baltar, creo que hai cambio, creo que hai xefe de servicio, igual que hai, sobre todo, personal facultativo, que ten claro o problema desde o primer momento. Aquí máis de 100 facultativos que se han escrito denunciando como se fixo o traslado. Parece que o traslado é impecable sen o xerente e o propio conselleiro manifesta públicamente pouco despois que non se fixo precipitadamente, que tal vez debió facerse máis tempo. Bueno, é verdad que hai xefe de servicio manifestan a súa oposición a algunhas cuestións que está pasando no hospital, por suposto, benvido sea, non? Con a Cruz del Cielo, esa guardia cristiana, esa xefe de servicio, que se públicamente o xefe de servicio, e que non
sabemos públicamente de que fala, porque volvo a repetir, os verdadeiros representantes dos traballadores, xunta de personal, os verdadeiros representantes dos profesionales, a xunta técnico asistencial e os representantes da ciudadanía, que é a Comisión de Participación Hospitalaria, e que non se reúne. Por non se reúne para outras cousas, por os organismos que acabo de mencionar, e que, como digo, a Comisión Técnico Asistencial, desde o ano 2008, desde que chegou ao poder popular, non se reúne. Sencillamente pode saber que queremos escoitar música celestial, me reúno con meu amigo, me aponto, quero realmente saber os problemas, me reúno a profesionales, pregunta de que pasa, os de servicio, están designados para contar o que pasa.